señora presidenta. Bos días, señor Feijóo. Eu nesta ocasión voulle formular varias preguntas, aínda que quedo circunscrita á pregunta central que teño rexistrada hai 7 días para que vostede veña hoxe preparado. As preguntas son ben doadas de responder. A primeira, señor Feijóo, é cal é o prezo que ten a vida humana para o presidente da Xunta de Galicia? Cal é o seu valor, señor Feijóo? Contéstela a esta cámara. Díganos canto, segundo vostede, é o prezo que debe de ter unha vida. En segundo lugar, señor Feijóo, non sei se vostede coñece o que lle pasou a Pedro Morales. Morreu xustamente nos días nos que discutíamos nesta Cámara dúas iniciativas, unha de AVE e outra do Bloque, na que instábamos a que suministrasen estes fármacos ás persoas que o precisan. Señor Feijóo, pode explicarlle aos galegos e as galegas porque morreu? Pode explicarnos que lle pasou? Pode dicirnos canta máis xente ten que morrer para que vostede acceda a suministrar eses fármacos que aínda hoxe non chegan? En terceiro lugar, señor Feijóo, voulle falar dun ser humano de carne e oso. Xa lle falei, falamos nesta Cámara, e saíu en todos os medios de comunicación do Estado. Eugenio Leira é un ferrolado que está vendo nesta ocasión, dúas veces trasplantado, xa ten cirrose. Se lle ten aprobado o seu fármaco o día 10 de febreiro, señor Feijóo, aínda non ten a súa disposición o medicamento. Eugenio Leira, señor Feijóo, ten que morrer para que lle poda chegar o seu tratamento. Que vai facer vostede respecto de Eugenio Leira e todos os Eugenios Leiras que están á espera de recibir ese tratamento? Unha cuarta pregunta que tamén é moi fácil, señor Feijóo, para que vostede nos responda. Por que o seu grupo parlamentar, liderado por dous deputados, o señor Santalices e o señor Centeno, mentironlle ás persoas que se reuniron con eles, aos doentes e ás súas familias? Mentiron cando dixeron que vostedes, o Partido Popular, iban votar a favor das iniciativas que aquí se discutían. Por que lle mentiron á cidadanía? Señor Feijóo, unha pregunta máis. Vostede comparte o criterio da presidenta desta Cámara, e pense nella que do Partido Popular, de ter tratados como criminais aos doentes e as súas familias cando foron expulsados de maneira vil desta Cámara defendendo os seus dereitos, mesmo abocando a morrer e ter que vir aquí nesas condicións para que finalmente os seus deputados e deputadas premeran o botón dicindo que non lle suministraban ese tratamento? E finalmente unha reflexión, señor Feijóo. A grandeza dos homes e das mulleres de altura política se percibe justamente nos momentos difíciles. Nos somos conscientes de que o pasado pleno era un momento difícil, pero vostede non estivo á altura da presidencia da Xunta de Galicia. Vostede foi un cobarde político coa súa ausencia. Non tivo ni siquiera sensibilidade para estar escoitando aquí ás familias e ás persoas que están en situación gravísima e que a día de hoxe non teñen o seu tratamento. Señor Feijóo, respóndanos á pregunta